Dende a Asociación Amigos do Patrimonio de Toén e a Asociación Porta da Cadea de Sobrado do Bispo, estivemos 2 anos artellando un proxecto de posta en valor, estudo e divulgación da historia e tradición do xacemento do Castro de Trelle. Para moitos membros destes colectivos foi cumprir un soño que temos dende a nosa infancia e que pensamos que sería case unha utopía. Esta campaña arqueolóxica levouse a cabo durante a segunda quincena do mes de agosto de 2024 por Árbore Arqueoloxía e Restauración Sociedade Cooperativa Galega e Breogán Arqueoloxía. Durante os días da escavación, os diarios La Región, Faro de Vigo ou La Voz de Galicia fixéronse eco da noticia. O Castro de Trelle está situado entre os concellos ourensáns de Cartelle, Toén e Barbadás, en monte comunal compartido polas comunidades de Montes de Sabucedo, Moreiras, Trelle e Sobrado, Loiro, Ventraces, a 630 metros sobre o nivel do mar, nun outeiro que domina os vales do Miño e o Arnoia. Dende o seu curuto divísanse grandes extensións das terras de Ourense ao norte e das terras de Celanova cara ao sur, tendo visión directa de numerosos poboados castrexos da cunca ourensá, das terras de Allariz e, sobre todo, de Celanova, como son Castromao, a Rodeliña, Outeiro de Frades e Santrocado. Dende a Idade Media, o outeiro do Castro foi empregado como demarcación dos distintos territorios que domina. O 11 de decembro de 1118, Pelaio Citiz e a súa muller Argilo Muniz dóanlle ao mosteiro de Celanova súa herdade de Sabucedo, dando como a localización desta posesión que se atopa subtus Mons Sexoso, baixo o Monte Sexoso, sendo este o Monte do Castro. Este documento conservado no tombo de Celanova contén a primeira referencia coñecida ao Castro Saxusu, monte identificado polos medievalistas Beatriz Vaquero e Francisco Javier Pérez como ao Castro de Trelle. Xa daquela era un lugar que servía de marco entre xurisdiccións, segundo a documentación contida no arquivo sobre a Constitución do Couto Vello Auriense, no século XVII. Y después, volviendo o caminando desde el lugar de Toén, por aquel valle, arriba, al lugar de Trelle, vuelve al Castro Saguxu. ¿Qué significa Saxuxu ou Sexoso? Se traducíramos ao galego actual, Saxuxu viría a ser Seixoso, topónimo que aínda se mantén no lugar de Sabucedo, pois así denominan ao outeiro de Castro, segundo acreditan veciños daquela parroquia. En 1929, o estudante de Maxisterio Gonzalo Nieto Cortiñas, veciño de Moreiras, recolleu tradición oral sobre este lugar que publicou na sección Arquivo Filolóxico e Etnográfico de Galiza, na revista Nós. O Monte do Castro ten unha forma particular, porque semella un cono. Antes de chegar 20 metros á cima, ten unha volta de terra ao redor, como a unha rosquilla cando se mete nun cono e 10 metros máis arriba ten outra volta na mesma forma e despois a cima remata case en punta. Dise monte di a xente que estiveron alí os mouros e as rosquillas, din que é onde tiñan as armas os mouros para defenderse do inimigo. Ca Constitución dos actuais concellos en 1836, o Marco do Castro pasará a ser lindeiro dos termos municipais de Cartelle, Toén e Barbadás.
En 1860, Vicento, na súa obra Los Reyes Suevos de Galicia, refírese ás pardas alturas de los castros de Trelle, afirmando nunha nota a pé de páxina que eran fortalezas de los suevos. Tamén Ramón Barros Silvelo nomea ao Castro Grande de Trelle como o máis senlleiro das terras de Ourense, 1875. En 1928, da man de Florentino L. Cuevillas e Jaime P. Coleman, o Castro de Trelle foi incluído no traballo Catálogo dos Castros Galegos, da terra de Celanova, publicado polo Seminario de Estudos Galegos, sendo este xacemento o primeiro do seu estudo xunto cos veciños de Outeiro de Vimieiros e a Rodeliña, Doniz, Cartelle. Cuevillas e Coleman deberon descubrilo polo seu amigo Eladio Garza, natural de Sobrado do Bispo, pois sitúano como pertencente a esta parroquia de Barbadás. Clasificárono como un castro de dobre recinto polos dous anéis concéntricos que viron que formaban as súas defensas e dividían o recinto en dous socalcos. Despois de practicar niles un corte de 50 centímetros de fundura, poidemos comprobar que no seu interior existe unha muralla de contención, case vertical, feita con cachote pequeno de pedra esquistosa. En 1951, no contexto das obras de construcción das estradas que levaban ao novo sanatorio psiquiátrico de Toén e aos lugares de Trelle e Trellerma, fíxose a pista forestal que subía ao cumio do castro. Estes traballos, nos que participaron numerosos paisanos dos arredores, descubriron á opinión pública ourensá o xacemento que alí se atopaba. Así o recollía en xuño de 1951 o xornal La Región. Los obreros, al perforar sus célebres cercas y dentro del recinto de las últimas, hallaron infinidad de objetos y 3 viviendas antiquísimas que destruyeron por desconocer el valor histórico de estas reliquias. Castor Seara, veciño de Trelle, que traballou naquelas obras, foi protagonista dos achados máis importantes. Estábamos facendo a pista. Un ia picando por diante miña e cando tal chegamos a un muro. E ao lado había anexo unha sorte de forno pequeno que tiña cúpula, todo feito da lousa do castro. Cando se lle deu co pico, rompeu e afundiuse. Entre os cascallos vimos brillar unhas pezas ás que lle botamos a man. Unha era unha machadiña de metal que era así de tamaño, sinala cas mans uns 30 centímetros. Tiña mango, un fío pequeno dun lado e un ollo doutro, todo de metal. A outra era unha chapa, de metal tamén, grande e cadrada, moi pulida. Pareceume verlle como letras e uns números do revés. Outro veciño de Trelle que traballou alí, Benito Fernández, sinalaba que descubriran unha gran pedra decorada que tamén levaron a Ourense. En 1971, Vicente Rodríguez Gracia atopou, nun dos vertedoiros da pista forestal onde se localizaba unha cabana circular, numerosas pezas que foron entregadas ao Museo Arqueolóxico de Ourense. Todas as persoas consultadas coinciden ao indicar que realmente o que ocasionou maiores danos no recinto castrexo foi a plantación forestal comezada en 1977 nos Montes Comunais, así como a edificación na croa por aquel tempo da Torre de Vixía e 2 casetos que aínda se conservan nos nosos días. A mitoloxía do castro quedou inmortalizada polo Premio Nobel de Literatura Camilo José Cela na súa obra Mazurca para 2 muertos, 1983. O castro de Trelle conta cun rico patrimonio inmaterial de fantásticas lendas. A Mourama do Castro de Trelle, o Arrieiro e os Mouros, a Señoría do Castro de Trelle,
A Trave de Ouro, o xigante do Castro de Trelle. A continuación, faremos un resumo dos principais achados realizados nesta primeira campaña de intervención arqueolóxica no Castro de Trelle. Plantexábase unha pequena escavación en diferentes sectores, con fin de acadar a maior información posible. Unha sondaxe de 7 por 2 metros, 14 metros cadrados, entre o concello de Barbadás e Toén, para comprobar o estado das murallas e o foxo, a par que a súa técnica construtiva. Pois estamos realizando unha limpeza, estamos limpando o perfil da pista, do perfil que abriu a pala cando se fixe da pista, aproveitando que vamos unha parte de mañá a facer unhas sondaxes na zona da muralla, pois tivemos a posibilidade de ter xa un perfil feito que bueno, simplemente había que reavivar, e que estamos a intentar, estamos empezando a ver xa cal era máis ou menos a técnica constructiva que se utilizaba. O que vemos máis ou menos é esta primeira parte que corresponde a Rocha Nai, e sobre a Rocha Nai temos unha capa de posición de terra que seguramente está reenchendo o espacio no que estaba o foso antigamente. Esperábamos ata topar seguramente na parte da Rocha Nai algún tipo de traballo sobre ela para agudizar o foso. Neste caso non, parece que a Rocha Nai aflora a súa forma. E a partir deste momento sí que empezamos a ver como esta pequena cresta de rocha. Neste punto sí que se fai unha caixa, o que queremos é o que fixeron foi rebaixar aquí, e entre aquí e ao longo de uns 6-7 metros temos o que consideramos que é o preparado para a muralla. Estamos na última das sondaxes, que mide 9 por 1,5 dos concellos de Toén e Barbadás, coas bonitas vistas de Moreiras ao final. E bueno, que podemos ver neste sondaxe era un pouco o que esperábamos, que viñamos buscando pues, para coñecer un pouco sobre a muralla. O que chama moitísima atención é que a ventana da muralla, agora, bueno, está moi conservada, pero está conservada prácticamente ata arriba. Temos escasos 10 centímetros, dos cales 5 se correspondería a repobación de piñeiro dos últimos años, de cascallo, de picos. Isto o que nos está indicando é que nas fotografías antigas, que lo miramos en este site, que como de 46, pero 56, se veían perfectamente oscuras, que parecían moi blancas. Estamos bastante seguros agora de que eso é porque isto estivo a vista fai relativamente moi pouco tempo. O sea, taparonse máis agora nos últimos 30-40 anos que nos últimos milenios. Estamos entendendo como foi o sistema constructivo desta muralla, polo menos aquí, neste tramo, este parapeto. Temos que ter en conta que hai 4 líneas de muralla, non todas teñen por que seguir o mesmo sistema constructivo. E o que nos chamou a atención foi que cando escavábamos podemos comprobar que o lienzo estaba moi arriba, tiña moi pouca anchura para o tamaño que debería ter chegando ata baixo, e non o entendíamos, e despois xa foi que nos empezaron a aparecer todos eses calciños diante da muralla que temos aí, que era como o sobre o que se sentaba a muralla. Entón non acabamos de entender que pasaba, onde estaba como realmente ese corte ou que fora para diferenciar con respecto a ese parapeto de terra. A verdade é que vaciando todo o escombro nos foi imposible de detectalo en planta, pero por sorte en perfil, en ambos lados se ve perfectamente, e o que acontece aquí é que podemos ver perfectamente por onde vai a sombra como hai todo este nivel que vai cara abaixo, que as pedras están buzando cara adentro, están buzando neste sentido. Todo o contrario que esta barriga que vemos por aquí arriba, que é precisamente unha barriga e buza neste outro sentido cara abaixo. O que temos, basicamente, a entendernos, é que levantan un parapeto de terra, pero con escombro, daqui de lousa, por eso era imposible de ver, porque son totalmente iguales, con esta forma, vamos, pendente cara adentro, e sobre eso levantan despois o paquetito da muralla de Pétrea para enlucir, para monumentalizar, ou vamos, para darlle máis defensa ao castro, non? A pesar de que teña unha anchura que para o tamaño da muralla é, bueno, é chamativa polo pequeno tamaño debido a que é dun 40. E agora mesmo, en planta,
que aquí tamén rematamos a excavación, debido ao pequeno tamaño da sondaxe para non continuar, teríamos dous niveis, un nivel de pedriñas, que está todo por debaixo desa escombrada de grandes pedras, aquí adiante, e por aquí detrás un nivel dunha terra máis negruzca, marrón, sin tanta pedriña, que non sabemos a que se correspondería. Pero como digo, debido ao pequeno tamaño da sondaxe e esperas de poder ampliar e entender mellor, imos a parar aquí, que en principio non debería quedar moito para que veñan a ser os calzos do lado interior como no lado exterior. Unha sondaxe de 3x3 metros, 9 metros cadrados, nunha das terrazas intermedias que se sitúa no concello de Toén, onde se observaba claramente un proceso de aterrazamento do espazo e, por tanto, un lugar preparado para a situación de estruturas habitacionais ou de outros usos. Comezaose por fin a excavación do castro de Trello. Estamos nesta primeira cata de 3x3, planteadas as dúas, unha de 2x2 e outra de 7x2 en outros lugares. E a verdade é que a intervención de momento para o tamaño da cata non pode ser máis fructífera. Levamos apenas baixado uns entre 20 e 30 centímetros e temos ali na esquina onde está o meu compañeiro un pequeno muro que comezas aí, o cal, bueno, non vamos a poder ter moita máis información del da que estamos vendo na actualidade. Acaba de aparecer agora fai un ratiño que é moi interesante, un buraco de poste perfectamente cilíndrico, circular e que polo menos cabe todo o brazo. Estamos falando de un buraco de máis de 50 centímetros. Tenemos que ter os calzos abaixo e demais, o que nos está indicando que isto é que aquí apoia algún tipo de estrutura, ou un porche ou un interior de algo. Bueno, saberemos que é o que pasa, pero nos está indicando algo máis que ese muro de aí. Non sabemos se están relacionados ou non, porque aquel muro de logo parece que vira e que isto sería o exterior, non o interior. E despois aquí adiante pues temos tamén un paquete de derrubo bastante grande que se está empezando a definir en planta na excavación, do cal de momento non podemos decir moito máis, pero pode ser que haxa algo relacionado coa muralla. A nivel de registro material, no propio de Rúa apareceu esta peza dun muiño, que é un muiño circular de Mao, moi típico en contextos castrexos. Pues como esta sería a parte na que se fai a fricción, que está completamente esgotada. E nada, pues é unha representatividade material máis de un contexto castrexo. Non sirve de momento para datar, ni para maiores implicacións, pero bueno, por lo menos empezas a aparecer a cultura material unha vez quitamos a capa natural e empezamos a abordar o registro do derrube. Hoxe estamos no castro de Trelle, no terceiro día de excavación. E bueno, como cosa significativa que atopamos este trozo de cerámica que foi unha asa de unha ola. E temos tamén un muro que é o añadido da muralla. Podese ver que non é a propia muralla, xa que se define que é outro tipo de pedra, e a colocación pois non é a máis típica para unha muralla. E como máis salientable comentar, temos os tres buratos que apareceron, siguen profundizando hacia abaixo, máis outro trazo de cabana, de parede. A verdad que este cata de 3x3 voltouse moi interesante a nivel de historia do castro, ainda que unha pequena ventana nos está ofrecendo moitísimas dúbidas do que aquí pasou, porque podemos observar como agora mismo temos aquí o que sería o nivel do Sabre, que é como final. Nos queda aquí un pequeno paquetito de terra de uso, vamos, pero o interesante é que tanto Sabre como este paquete de terra foi cortado en época castresa por eles, fixeron un furado que estamos agora excavando, pero únicamente en parte, porque non queríamos descalzar este muro. Non topamos a súa fin, porque non vamos a poder nesta campaña, porque xa resulta moi incómodo, non é moi viable acabar de excavar ali, pero podedes fijarvos como temos varias cousas. O sea, esta parede de aquí se ve perfectamente que todo ese paquete se abre cortado, non ten nada que ver con esta outra parede de aquí, onde hai un primeiro nivel de escombro, literalmente, con moita pedriña, sobre ese nivel e cando construen este murete, e por debaixo del está todo este paquete de terra negra que
que a que estamos sacando agora, que é unha terra moi orgánica, con moitísimo menos pedrugallo, terra boa, que curiosamente nin tan sequera é a terra que sai aquí no Castro, é unha terra que traen de fora e que nos chama moitísima atención porque como non este o sustrato, por que aproveitar terra boa para reencher un furado que fan, non? Nin tan sequera entendemos moi ben que está pasando. De feito, provocounos tanta dúbida este furado con respecto ás grandes pedras que temos aquí, toda esta historia, que chegamos a plantearnos se quizáis a cara interna da muralla non tería unha cara como tal, non teríamos muro. Polo que aproveitamos, ali ao fondo creo que se pode ver o meu compañeiro Adrián, nunha pista, nun corte feito por un tractor para unha entresaca de madeira para limpalo, avivalo, e sí que podemos ver que ali temos unha cara interna de pedra e unha cara externa de pedra ben feitiñas. Ya atopamos a muralla, descubrimos a cara exterior e a cara interior, podemos observar que está emparedada, non hai acumulación de terra como sospeitábamos, e o espesor dela ten sobre 1,80 m de anchura. Unha sondaxe de 2 por 2 metros, 4 metros cadrados, na terraza superior na zona do concello de Barbadás, no que se podía identificar como o espazo da Croa. Estes niveis, como digo, son aínda de sedimento, non temos evidencias de estructuras que estarían seladas de estar por estes niveis, pero sí que fomos atopando xa algúns achados, como son estas cerámicas que podedes ver que ou podedes intuir que están feitas a man, cun acabado pulimentado exterior, con marcas de feluxe, e que parecen levarnos a contextos da Idade do Ferro. Pois estamos novamente ao pé da segunda das sondaxes que se realizaron, que se abriron neste castro de Trelle, e a primeira en ser rematada. Adiantábamos outro día que estábamos a localizar unha serie de niveis de sedimento e finalmente foron esa secuencia de niveis de arrastre de sedimento que nos atopamos ata o terreo natural que localizamos xa esta mañá. Por tanto, non temos estructuras, pero tampouco podemos falar en ningún caso de que fose un resultado completamente negativo. Por unha parte, porque eses niveis de sedimento traían consigo unha serie de cerámicas que a súa análise, a súa comparación con outros casos nos permitirá apuntar máis claramente cal é a cronoloxía da ocupación aquí neste lugar. E por outra parte, permítenos tamén obter información ao respecto da distribución de estructuras dentro do recinto e, polo tanto, tamén nos facultará a situar próximas sondaxes en futuras campañas. Dende as asociacións seguiremos loitando os vindeiros anos por seguir poñendo en valor a cultura e patrimonio locais. Tamén trataremos de sacar adiante novas campañas arqueolóxicas no Castro de Trelle que nos permitan coñecer en profundidade este simbólico e enigmático lugar da nosa paraxe.